está. Ese libro vai acabar caendo, sempre... Bueno, ao final son todos unha boa parroquia, que a Maribel que era mal día hoxe en Vigo. Están todos de cea. Está todo o mundo de cea de nada. Aquí os días vos cando xogo deportivo iba a Celta. E que voten por a tele. Ese é o mellor día para vir a Cartabón. Bueno, sempre bo día para vir a Cartabón. Eu xa vin para presentar libros da miña editora, de editoras das que non traballo, de amigos, de... Bueno, Xa la posta, Eso. Sempre un gusto vir hasta aquí. Así que eso, moitas gracias por vir. Xa queda pouco ano, supoño que todo o mundo está pendiente destas ceas de empresa e estas cousas. Así que está... Nos anos a cea de empresa vai ser despois da presentación. Pois nada, bueno, xa sabedes a que vimos, porque vistes a presentación, porque sempre aí estamos aquí para presentar. Obviamente, entendo que vivo a presentación porque vivo nas redes sociais e estas cousas, que era a presentación de Nuns, de Eli Ríos, novela gañadora do Premio Torrente Ballester. E quero falarvos de Eli Ríos porque, lendo as reseñas posteriores á publicación do libro, resulta que Eli Ríos é unha autora casi inédita, según un crítico literario. Vou mirar vou investigar na Wikipedia, aí sai casi todo Dios. E quería facer captura de pantalla dos libros que publicara ele anteriormente para facer así un pequeno resumo, pero non me daba a pantalla do móvil. E dixen, pois fago captura de pantalla só dos premios, porque serán menos que libros, pero tampouco me daba a pantalla do móvil para... É certo, o sea, teño que mover a pantalla do móvil para ver os premios que gañou. Entón, sorprendeme o de autora inédita, dito por un crítico literario que no 2009 non debía estar na Galiza, non se enterou que Eli Ríos gañou o premio de poesía Concello de Carral por un libro de poemas no que non vou dicir o título porque non sei pronunciar Marienplatz. Entonces, perfecto, nos contando o valor de Marienplatz. Logo, o mismo ano, este señor non estaba na Galiza en 2009, entón tampouco se enterou que gañases o cuarto certame de poesía erótica Illas e Sargas, o libro Rúa de Cancela, da Cancela. Despois, 4 anos máis tarde, o señor debeu pasar por aquí unha etapa, pero foi volveu marchar, porque en 2013 tampouco se enterou que gañases o premio Poesía Figurante por María, que é este libro de aquí. Está escrito en outra normativa. Logo, si tal, falamos tamén deso. Gañou o libro Rei de Poesía en 2014, que estaba de vacacións, o crítico este. En 2014 tiveches un bo ano, porque tamén gañaches o Francisco Añón de Poesía, por o libro Doe tanto a tua ausencia. Está por aquí, non se vendía. O primeiro concurso de poesía Centro Recreativo de Artes en 2014 tamén, por Diario de Fotogramas. O Modesto Figueiredo de narración curta, por Remisido de Patacas. O Pura Dora Vázquez de... Aquí pon de narración, pero de literatura infantil juvenil, non? Bicha, que é este. O sea, a Diputación de Ourense. Eso en 2014. En 2015, bueno, estabas un pouco cansado de gañar premios, só gañou un. Vaya por Dios, que o Rosalía de Castro polo libro Café Intenso. En 2016 o Torrente Ballester, que foi cando este señor despertou, e decadouse de que Eli Ríos existía, e ainda gañou un premio despois, para que nos vayamos olvidando, que o premio de poesía Gonzalo López Avente por Culpable, que este libro de Xerais, que outro día Manuel Bragado explicounos como se lee e por que está editado así, porque é un libro moi particular que se lee deste xeito, porque como un rolo de... Exactamente, un rolo porque non... É unha palabra rara, pero non me acordo, era unha máquina que debía ser dos seus tempos. Claro, o único rolo de papel que coñezo a día de hoxe, non vou dicir calé, pero que é un libro rompedor. E sorprendeume de que non fora inédita. Ten máis libros que non gañaron premios, o sea, a maiores deso, pues, temos Marta da Pinte, que é un libro infantil juvenil, un libro infantil, que foi prácticamente o primeiro que te li, que está sensacional. Este non gañou premio, porque igual non o presentaches a ningún premio. Non, pois foi directamente a editora. E a encarga que lle fixemos en Urco Editora, que é a biografía de María Victoria Moreno, que o libro non gañou ningún premio, pero foi sacar Eli Ríos o libro de María Victoria Moreno de biografía e concederlle a Real Academia Galega o día de regalegas a María Victoria Moreno. Algo terías que ver no tema.
Entón, quen propoñemos para o seguinte ano, para 2019? De quen queres facer a biografía? Eu teño propostas. Despois non coloquio contasnos. Pois esta trayectoria literaria dunha autora que é casi inédita. Logo vamos a falar de Lun, vouche facer preguntas. Facemos así en plan conversa. E tamén me sorprendeu bastante unha outra reseña literaria, porque Lurs, segundo o seu editor, Manuel Bragado, é unha novela onde a escolla estética queda completamente xunguida coa escolla ética, o sea, como se quere contar ou como se conta non podía ser máis aqueido ao que se conta. Pero claro, Manuel Bragado é editor do libro, que vai dicir? Eli ten falado moi ben do seu libro, pero que vai dicir se é a gañadora? Teño contado a Goretti San Martín, que era se cadra o libro máis valente publicado recentemente en literatura galega, pero bueno, foi a convocante do premio a Diputación de Coruña e que vai dicir Goretti San Martín. Teño contado a Héctor Cajaraville, falou de que o libro é un libro, como ben se pode observar na portada, que con como dous elementos xeométricos con varias arestas, e que o libro ten moitas arestas e en cada relectura, eu levo 3 e ten razón Héctor, en cada relectura atopas unha nova cousa coa que quedarte. Pero claro, Héctor Cajaraville publicou algún libro de Xerais, que vai dicir? Non? Que vai dicir Héctor Cajaraville? Pero no clube de lectura onde eu participei, na Liga de Lili, falouse moi ben dese libro, pero bueno, era xente que lera o libro, que van dicir? En cambio, un crítico literario recibiu información vía WhatsApp de un amigo del que lle dixo que o libro era moi malo, e iso é o que realmente lle dá calidade á crítica, que te lo cuenten por WhatsApp, iso é o que lle dá calidade á crítica. Entonces, quería empezar por aquí. A primeira crítica que me fixeron por un comentario nun WhatsApp, non teño máis desas. A mí un amigo me conta un libro por WhatsApp, un libro que lle gustou, e xa digo, este señor ten tempo. Ainda porque o libro que non lle gustou, xa é ganas de perder o tempo, pero bueno. A primeira pregunta é eso, ahora, porque o libro xa ten a súa trayectoria, podo facer o típico do cole de que leo o libro? E levantar esa man, que leo o libro? Isto é importante porque de aquí vai derivar as preguntas. Vas nos preguntarnos. Non, pero vou falar con Eli e depende do que lle pregunte. É por non facer spoiler. Claro, por non spoilear o tema. Entón, a primeira pregunta, que eso sí que non se pode facer sin spoilear, é como estás vendo a recepción do libro, xa a 3 meses visto da publicación? Pois é brutal, é impresionante, porque, mira, ainda esta semana estive nun instituto en Muros, non? De xente de bacharelato que leu este libro, e a recepción é impresionante, porque este libro que busca é facer pensar, o que busca é que nos movamos, que fagamos cousas, non? E entón, cando a xente nova reflexiona sobre isto, quere dicir que estamos construindo o futuro, porque a literatura é un punto de referencia, non é un punto no que mirarse, no que espellarse, no que non reproducir actitudes ou violentas ou agresivas ou que son perxudiciais, non? Non só iso, senón que en privado escríbeme xente, non? E ainda hai pouquiño emocionoume o caso dun home que me dixo, pois mira, lín este libro e a miña compañeira pasou un cancro de mama, porque fala sobre unha enfermidade que é o cancro de mama, decateime de todo o que non a apoiara nese momento, non? Era unha mirada cara atrás dun home, non, que pensaba que era o apoio da súa parella e de repente decatouse de que estaba esquecendo o 90% das cousas que estaba vivindo a súa muller, non? E neste sentido a recepción é impresionante. Xa que ti me faz preguntas, eu tamén quero facerte preguntas. Hoxe tiña que estar aquí unha persoa que é Paula Gómez del Valle, pido vos disculpas da súa parte, viña de Madrid e tivo unha pequena avería no coche, está ben, non lle pasa nada, pero non vai dar chado. Paula Gómez del Valle construiu esta primeira imaxe que vedes non do libro, que parece algo trivial e non o é, porque é por onde nos vai entrar o libro. E Paula Gómez del Valle é unha fotógrafa feminista, é unha fotógrafa que ten unha mirada moi particular. E isto notase, porque se colledes calquera dos libros veredes que as portadas
case todas caen no tópico, non? Se fala de mulleres, pois colócase nos os pés, a pelve ou as tetas. Incluso aparecemos con cabezas cortadas, non? E a mirada feminista é fundamental, sobre todo porque ten que ter relación co contido, non? E Paula é unha fotógrafa que lee e relé antes de facer as portadas. E a outra parte que primeiro se recibe é esta de aquí de atrás, a contracapa. Esta contracapa eu precisaba pedirle a unha persoa coa que tivese confianza, unha persoa que soubese que sabía ler, non? Porque ia dar a primeira imaxe despois desta fotografía, ia ofrecer as primeiras letras que ia ler a persoa que se achegase a este libro. Esta contracapa pedinlla a David Cortizo, que por iso está hoxe aquí, non? Aparte de que porque é amigo e tal, pero el fixo esta contracapa, sen facer spoiler, fixo esta contracapa cunha sensibilidade impresionante, unha contracapa que xusto nos deixa nese punto no que queremos saber un chisquiño máis, e para iso hai que ser un xenio. Para iso, para escribir unha contracapa que nos chame sen revelar realmente o que di a novela, non? Ou os puntos máis peliagudos, non foi fácil. Eu sei que non foi fácil, e gustaríame que o contases. Bueno, non sei, hai que ser un pouco idiota, pero modesto. Entón, eu como non fixera poucos testes de contracapa para a editora, porque traballo en Urco Editor, e normalmente os autores mandanche un... Quería que puxera isto, e logo daste un reflux de editor, e queda o texto de contracapa. Entón, así da nada, non fixera un ou dous. Entón, claro, aquí era unha responsabilidade, porque era o texto de contracapa para unha editorial allea, confiaban en min, e para o Premio Torrente Ballester de Literatura, que en principio iba a ser, e así é, o libro máis importante do seu ano. O sea, este texto de contracapa iba a ler moita xente. Entón, partindo da base de que non tiña nin idea do que iba a facer e de que tiña que aprender. E o primeiro que fixen foi ler todos os textos de contracapa que tiña dos libros da editorial Xerais na casa e buscarlle un patrón para facer un texto de contracapa como a editorial lle gustaría. Fixen tres. Fixen un baseándome no que nas notas de Eli, outro baseándome no texto, que intentei facer unha especie de poemario raro que non sei como quedou, non sei onde está ese. Eu teño jardados. E fixen este que era máis estándar. E o que fixen foi tamén que seguir no texto de contracapa. Realmente dice eso, o sea, avanzas un pouco do texto, pero non chegas hasta, digamos que avanzas ese 20% do principio e te quedas co que falta. O que falta parece moi pronto no libro, pero non, evidentemente era algo que non queríamos poñer aquí, que é algo que ten que descubrir o lectorado cando lea. E eu, se ledes o texto de contracapa, bueno, ten dous parágrafos. Só fixen o primeiro, ao principio, e mandei a miña compañeira, e me díxome que estaba guai se fora o resumo que me pedían no instituto, pero que lle faltaba algo máis. E entonces decateime que nos outros libros viña esa parte a maiores na que dis por que Luns gañou o Torrente Ballester, que tipo de libro é e como está considerado previamente antes de sair ao mercado, que isto de Luns, gañador ao Premio Torrente Ballester narrativa en lingua galega 2016, está escrita cunha técnica arriscada, valente e innovadora, que prescinde da do vío se consegue conmover, logrando facer partícipe a que neas circunstancias acontece no día a día de Nerea, que eu quedei coa cabeza descansada despois que desta frase, pero se cadra era o que lle faltaba para que fora redondo. Para que fora redondo, sí, pero bueno, tamén, e logo o resto do texto está baseado moito nas túas notas e no propio libro. Ao final era o que buscabas un lector atento, hasta aí chegaba eu. Atento e cómplice, non? Sí, bueno, tamén é certo que cando me chegou o texto, meu pai estaba comenzando o seu tratamento de quimioterapia, os luns tamén iba aos luns. E bueno, foi un pouco así, joder, que pasada. Co tempo descubrín que Nerea está enferma no libro e ten unha movida chunga porque se queda sola, como que di, e ten que manter o día a día nunha familia. Me encanta esa expresión de son 4 na familia, 4 filetes, 4 mazas para o postre, 8 petit suisse. Hai humor, pero tamén hai ese día a día que non das parado. E eu, cando vin a do meu pai, descubrín que aí a enferma era miña nai.
e a que leva o peso de todo, a quen chaman, a quen te preguntan como estás? Bueno, a Carlos non o vamos molestar, porque chamase Carlos, a Carlos non o vamos molestar, que está enfermo. Entón molestan a miña nai, que estaba sana hasta certo punto, pero que estás aí e a que leva o peso completamente da enfermedade do meu pai, que está sentado no sofá. E entón, bueno, foi un pouco así de... E logo, coñecer a Manuel Casteleiro, que é o protagonista da obra, e verte reflectido. Dicir, hostia, eu non son como Manuel, pero os homens parecémonos todos a ese patrón, é tristísimo, é moi formativo, cando lees a vida dunha muller, como é realmente, ese monólogo interior, que non é o monólogo interior dos libros escritos por homes, que son os monólogos interiores de madre mía, que importante es todo a nuestro alrededor, e nós como núcleo receptor, e cando ves a outra cara da moeda, dices, madre mía, que asco de personas son. Eu dicía a él, joder, soy o puto peor, e él, non te machaques, e escribo o texto de contracapa. E aprendí moitísimo co libro. Dicía Héctor Cajaraville tamén que aprendera moitísimo correxindo este libro, e é certo, aprendese moitísimo. É un libro para que lea todo o mundo, porque ten dúas particularidades, que é un libro moi sinxelo de ler, moi atractivo de ler, que se lee moi rápido e que quedas moi contento de ler este libro. Para a xente formada en feminismo é un libro que dibujo que guai que haxe libros como estes, pero para a xente non formada é un libro super necesario, é máis necesario para nós que para vos este libro. E preguntárasme? Ahora toca preguntar. Precisamente, como é moi necesario para nós, eu preguntábache por a sección da física e tal, e falaches de alumnado. Eu estaba pensando neste libro en clubes de lectura como da CIGA, que me dixo Maribel, o Club de Lectura Feminista da Vida, pero ese alumnado masculino dos institutos que está lendo este libro, como é a... Porque o libro tamén non é que tenga dificultade de lectura, pero ten a súa particularidade a hora de ser afrontado. Entón, este alumnado, como recibe? Este alumnado é o primeiro encontro que ten cunha escrita feminista, cunha escrita claramente feminista. Cando falo de feminismo non estou falando desta onda ou idea ou non sei, o que temos en mente de ser unha desbocada que vai por aí rompendo cousas, non. Nin estou dicindo que as mulleres sexan superiores aos homes, nin nada polo estilo, non. O mellor aquí non é necesario facer esta puntualización, pero na adolescencia sí é necesario, non? Porque o ven como unha palabra extremista, non? Neste libro Nerea non está buscando un dereito alleo a ela, está buscando o dereito do seu corpo, está buscando o dereito ao seu tratamento, está buscando o dereito a ser ela mesma, non? Que parece, claro, dicimos isto e parece que esta viejuna que está aquí nos está contando unha película porque realmente as mulleres pois xa temos todos os dereitos conseguidos e xa temos todos os dereitos que andábamos buscando, non? Podemos votar, podemos conducir, podemos... Realmente somos libres, por moito de esquerdas e da máis esquerda que sexamos e tal. Este tipo de preguntas, cando se plantexan nos contextos dos institutos e incluso nos clubes de lectura, non? Fannos repensarnos a nós mesmas, porque de cantas empresas de cosmética viven do noso corpo? Cantas de aquí que facemos un traballo de pensarnos imos á praia sen depilar? Pois ao final vivimos nesa indefensión aprendida, non? Este era un conto de Coello, non? E bastante me doi ter que citalo, que era sobre a historia do elefante, non? Que cando era piquiniño pois atábano a unha estaca e entón aprende que pode dar un pasiño, pero non dous, porque se dá dous as jana. Entón queda sempre con esa idea, non? Pois cando é maior e que unha orella fai así, pá, e mata a 15, non o fai porque aprendeu que ten unha consecuencia, non? Entón, as mulleres, e que é a protagonista deste libro, damos ese pasiño no que a sociedade non nos lastime, porque sabemos que se imos, pois, cos pelos das enguas sen depilar,
vamos dicir, ai que cocha, ai mira como vai, ai mira que non sei que, e temos esa consecuencia. O mesmo nos acontece no día a día, verdade? É necesario que suframos este tipo de agresións todos os días 24 horas, porque se non é a empresa de cosmética, son as publicidades, tal cual, a do coche, a do colonia, bueno, esta temporada que hai as das colonias, vistes ese que sai un rapaciño, así botan a colonia e van 15 e desmayan. As mulleres somos isto, non somos nada máis que obxetos, cousas. E é importante porque cando se nos cousifica desa maneira, ao final estamos presas dentro de nós mesmas, non? Estamos levando a estar presas dentro de nós mesmas. Este tipo de reflexións, cando se fai nos clubes de lectura ou cando se fai nos institutos, o que está ofrecendo é unha porta de saída. E dicir, ei, non tes por que estar aí. Non podes imaginar a cantidade de rapazada que se me achegou e dicir, a facer preguntas que son fundamentais. E se coñece alguén que está sufrindo violencia psicolóxica, que fago? Porque a nosa xeración temos que reconocer que o fixemos fatal. Agora botamos a culpa a xente nova e dicimos, ai Dios mío, como pode ser que unha de cada 5 persoas adolescentes consideren que ten que haber violencia machista nas relacións? De que é a culpa? De nós que non formamos ou desta rapazada que naceu así como os cogumelos? Por arte espontánea, non sei que lles pasou. Nós temos unha responsabilidade. E a responsabilidade é tan fácil como dicir, ei, no teu instituto tes orientadora, están os CIM, que son os centros de información á muller, tes todas estas portas, estas saídas onde poder ofrecer este tipo de saídas, porque senón é que estamos abandonando a xente nova a súa sorte. E poder facer, pensar e reflexionar a estas idades, ou ni siquiera a estas idades, incluso nos clubes de lectura, non? A xente grande, contabas ti, non? A tua experiencia, vai cambiar sempre o noso redor. Un dos rapaces destes do Instituto de Muros dicíame, ei, pero é que os ciúmes é normal, porque senón a miña moza non sabe se a quero. A este nivel estamos. E eu poñelle o caso de Manuel e decíalle, ei, pero a ti parece que cando Nerea vai ao gimnasio e ele di, e que irás facer ali? Que vas mover o traseiro diante de toda a xente e tal? No caso de Manuel non lle gustaba. No caso de Manuel non lle parecía correcto. E ese primeiro punto de referencia, no que vía que hai algo malo, pero que a ele educaron sempre no dos ciúmes e tal, ese punto é o que vai facer pensar. Porque, diréis, bueno, como és escritor, estás exagerando un chisco. Toda a literatura que nos ofreceron as rapazas é un punto de referencia no que nos vemos e que queremos imitar. En Carapuchiña non e dinos, ei, non saiades sós ao bosque que ven o lobo e vos papa. E se andas pola rúa a esas horas, algo farías. Xa sabías que non tiñas que sair. Se colles unha mazá de alguén que non coñeces, as consecuencias son túas. Cantas de nós nos dixo nosa nai de cando vayas á discoteca tapa a bebida e non a deixes soa que te meten droga. Os cuartos do mesmo, medramos sempre coas mesmas referencias. Ou incluso, cantas de nós levamos as rapazas a ver a Bela e a Besta. Que estamos dicindo? Que está guai que papá nos venda un monstro, nos pechen nun castelo, nos secuestren. Porque claro, imos ter uns vestidos moi bonitos e unhas cuncas que bailan ali e tal. E entón xa merece a pena que nos vendan e nos secuestren. Estas son as referencias que estamos ofrecendo na literatura e que estamos transmitindo unha e outra vez. E non facemos nada se non cambiamos as cousas, que é o que intentaba este libro. Intentaba non ofrecer respostas, senón que cada quen as encontre. Falaba David antes da escolla na forma, non? E a escolla na forma busca isto. Se eu quixese dar unha lección moral ou escribir e dicir, bueno, pois é que as cousas son así. E Nerea foi a quimioterapia e sentiu isto.
Para que? Eu buscaba que cada quen entre nesa personaxe e se identifique con esa personaxe e meta experiencias propias, porque quen escribimos temos que ter un respeto tamén para a xente que nos lee, que gasta neste caso 16 euros nun libro e pasa 1 ou 2 horas leendo o libro, non? Ese respeto de quero que participes. Isto non é que veñas a escoitar a miña conferencia e veñas aquí. Quero que entres comigo e que leas comigo e que fagamos cousas xuntas. E creo que respostei 6 ou 7 cousas á vez, non? Precisamente falabas de... O último que falabas para que a xente reflexionase e se metera dentro de Nerea, non? E foi unha cousa que descubrí na miña casa durante os últimos 40 anos. Sempre tivemos por certo que a miña nai era mogollón de despistada. Mi pai acordábase de absolutamente todo e mi nai tiña mogollón de despistes. A veces olvidábase de meternos alguna cousa na maleta, a nós, que non tiñamos máis, non tiñamos dedos prénsiles e non podíamos agarrar as nosas cousas e meterlas na maleta. E olvidábase de cousas, non se acordou de pagar o dos mortos. Os mortos era un señor que viña a cobrar para cando murieron, que é un pouco sordio. E meu pai, se lle preguntabas el tiña resposta para todo e se acordaba de todo. Bueno, despois de ler luns non, xa o descubrín antes, pero haberá xente que cando lea luns se decate porque as nais son despistadas e os pais non. Porque as nais teñen 700 millóns... Eso todos o sabemos. Eu sabía descubrino cando fun pai de outro xeito, non cando fun pai como meu pai. Pero, claro, el tiña 3 ou 4 cosas na cabeza, tiña 700 millóns. As probabilidades de despiste son máis grandes, claro, e non había os medios agora. De feito, aquí hai unha cousa que na terceira relectura, pasei pola página 25, isto non o viran as duas primeiras. E vou ler unha página que é moi curtiña. Empezo en... Bueno, Nerea está co seu monólogo interior, de non me vai dar tempo a acabar de facer todo antes de morrer, non sei que... E empeza con... Bueno, continúa con... E a mesa sen poñer. 1000 cousas por facer, que é unha cousa que di constantemente no libro. Quedan 1000 cousas por facer e vou morrer. Os cubertos, os vasos, os pratos, a auga, o viño, o pan, os panos. O meu á dereita, o do Manuel á esquerda. E aquí empeza. Diz que os zurdos teñen máis sensibilidade por iso de que utilizan unha parte do cerebro que non empregamos os demais. Sinistros. E que viven 4 anos menos do que nós. E que son a maior parte dos homosexuais. E que Da Vinci escribía como nun espello porque súa nai era musulmán e el esquerdo. E diz que a testosterona. Os ultrasons, o estrés, a herdanza, o autismo, diz que. Todo ao revés. Do outro lado, os sacarrollas do Manuel. Cousa no dino donde as haxa. Imposible co aspiral no sentido oposto. Hai séculos que non abro unha botella. Xa non lembro como se fai. E torno na ambidestra nun fogar de tesoira serra. Porta, villa, regra, chave do gas, abrelatas, rato, afialapis, reloxo, interfono, mando a distancia, na parte contraria. Ao contrario, vivo reflectida no mundo sinistro do Manuel. E vou ao banco, o bolígrafo está lonxe, a miña dereita. E chego ao bar e sei tirar a rolla das botellas. E encho os papéis do colexio e non son a grega que pinta seguindo os regos do carro. Dereita a esquerda, esquerda a dereita. E saio da casa e son destra. Porque na casa é zurda, porque o marido é zurdo, entendo eu, e na casa hai que ser como é o marido. E naquela é o que fai todo, ten o que facer do xeito do seu marido. E isto decatei na terceira lectura e que está en cada página tedes unha aprendizaxe destas. Que eu, claro, unha cosa que sí, que o sabemos, pero as mulleres non as costan, pero os homens son bastante máis idiotas nesse sentido. E é esa aprendizaxe, velo tan claro, decir, Dios, é que é verdad, joder. O sea, movémonos ao ritmo que nos dá a puta gana a nós, non ao ritmo coordinado. Somos os que marcamos o ritmo da vida da xente. Si, estaría guai que falarades vos. Si. E hai unha consecuencia despois deso. Eu conozco casos de señoras unha moi maior, outra que da miña edad, que todo o que se de papeleo, ir ao concello, da contribución, os recibos, todo eso é o home. Marcha o home, ou enfermo, unhas depresións, sintes tan inútiles, elas non saben facer nada deso. É que isto todo facía o meu home, isto todo facía o meu home. É que ves, desde que faltou ele, eu non sei facer isto, eu non sei. E non están
pola labor de dicir, bueno, pois agora teño que aprender. Facía ele, eu vou aprender. Non, ao contrario, culpabilizas. E xa digo, unhas depresións terribles. Eu descubrí moito acá, tamén conta a anécdota da tarxeta do... Sí. Da tarxeta da caldeira. Resulta que na casa dos meus pais estropeouse a caldeira e chegou a persoa, non sei, técnica ou técnico, supoño que sería un técnico, que viña a arreglar a caldeira e explicou, que estaba na casa da miña nai, explicou o que había. Entón, miña nai despois explicou non a nós, que era un tema da tarxeta que tiña a caldeira. Meu pai, que a última vez que viría unha caldeira sería en 1969, pois empezou a dicir, que tarxeta, de que tarxeta falas, que estupidez, que iso, será de... Empezou a dicir unhas chorradas que non viñan a conto, e miña nai aceptou a versión de meu pai. Un técnico dixeralle que era dunha tarxeta, que efectivamente era unha tarxetiña que había de memoria, que tiña a caldera, porque é unha caldera del 2015, e tiña unha tarxetiña de memoria, porque é digital, pero como meu pai berrou con esa voz super asertiva, que parece que lo sabemos todos, pois claro, deu a impresión de que efectivamente tiña razón meu pai, e volvemos a escarallar a caldeira, que tuvo que vir o tipo outra vez a explicarnos ben o da condenada tarxeta. E é por iso, porque como todos lo sabemos e todos lo entendemos, se non os lo explicamos outra vez. Quería ademais ainda aí algo pior por detrás, non algo máis perverso, porque nos venderon que Galicia é unha matria, non? Que sempre fomos as mulleres que levamos... Vistes, por exemplo, a campaña do 20 de novembro, que somos así máis grandes que os monumentos, que somos patrimonio, non? Realmente despois no tema que comentas, no tema de papeles, no tema de médicos, no tema... Toda esta parte fixeron os analfabetas funcionais. Da igual que sexamos funcionarias, mestras ou amas de casa, exactamente igual, delegamos nese punto, non? Pode parecer unha exageración, me vou contar que moi pouquiño estive nunhas xornadas do sindicato labrego que o que fan é crear redes, tecer redes entre as mulleres, non? Que son fundamentais, as redes nas que podemos falar créndonos a nós mesmas, crendo a compañeira, sen seguir este discurso no que temos que ser super ciumentas e mira o que fixo a outra e arruinarlle a vida ás compañeiras, non? Porque o sistema patriarcal non lle interesa que nos queremos, non interesa que defendamos os nosos dereitos en grupo, mellor illados, que é máis fácil de controlar, non? E contaban que neste momento en Galicia só hai 17 explotacións gandeiras con titularidade feminina, con titularidade de muller. Iso é unha barbaridade, xa o dato é unha barbaridade. Que implicacións ten isto? Pois había ali unha compañeira que era do meu tempo que tiña unha sentenza judicial que na que se lle outorgaba pois unha orde de afastamento por malos tratos do home, non? Tanto daba, porque a explotación estaba ao nome dele e non podía nin vender, nin comprar un pienso, non podía vender absolutamente nada. É dicir, que a parte judicial dicía, sí, é unha muller maltratada, sí, tes toda a razón do mundo e este home non se pode achegar a ti. E a parte burocrática estaba aprendendo ao seu maltratador. E dá igual, porque nos meses que transcorren entre que se soluciona unha cousa e outra, ela e o seu fillo comen, e viven, e teñen que seguir vivindo. E o único que funcionaban eran esas redes de sororidade, e a veciña que lle botan a mão. Porque senón, como sobreviven todo ese tempo, non? Claro, mándennos a historia esta que somos unha matria. Para que? Sí, dalle, que a meso que queremos a que faledes. Por eso preguntarase cantas han tenido o libro, porque así tamén... Eu non li o libro, perdona. Pero mellor. Hoxe na peluquería, dicía na peluquería, que falando das mulleres, non porque, non sei se ven a conta isto que vou dicir, falando de que en Vigo sempre se recuperan moitas mujeres, é dicir, e dicen que las mujeres, aquí las mujeres sempre trabajaron, claro, sabemos bien que a incorporación da muller ao traballo é unha discusión que tiene eterna, porque tanto na costa como no interior as mulleres traballaron sempre como brutas, os traballos eran brutos,
Entón, falando dese tema, entón, sí, pero aquí es distinto, pero, no, claro, pero aquí es distinto, aquí no hay tanto machismo. Por eso aquí no hay tanto machismo, porque las mujeres siempre se supieron defender, y quedaban viudas, y ellas sacaban las familias adelante e tal, e digo, bueno, eu iso ten matices. Que dicía unha muller, que sei eu, pois que a muxabaca é a muller. Daquela, bueno, xa hai uns anos, agora non sei se sigue sendo que eu non son de interior, pero que levaba a vaca a feira era o home. Non? Eu pixo ese exemplo. No, pero aún así, es que date cuenta que... Entonces, cando parece que queren avanzar por un lado, resulta que se topan con que o non di matria, que ese non lle alcanza, pero que as mujeres que mandamos, que temos máis goberno, que temos como máis autonomía, porque como ganamos cartos, en parte sí. Es que unha mujer, esa como gana el dinero, pues ella na casa, non? Claro, pero despois iso ten todos os matices que sabemos. Pero claro, moito non lle podes dicir máis, non? Moito máis non lle podes dicir porque entonces escapanche, xa non collenche medo, se me amplíes. Entón tens que ir así pouquinho a pouco, dicidolle cousiñas. Dixetes unha cousa moi guai, falaste que aquí non hai machismo porque as mulleres sempre se superan defender. Claro. Si xa se están defendendo, é porque hai unha loita, si que había machismo. E Nerea está defendéndose todo o libro, de feito. É unha cousa que sí que está aí pairando no libro, non? Que é casi como unha defensa contra todo o que hai. Nerea é funcionaria, é un personaxe que é funcionario. E aínda así, non dá feito, se non é porque ten rede, e queda soa ante a enfermidade e tense que defender. Non sei se pode falarnos un pouco de por que escolleches un personaxe que teña un traballo máis ou menos, un traballo estable, porque non funcionariado, un traballo estable, non é un bo traballo, uns bons ingresos, pero ainda así non dá feito. É un pouco máis do mesmo, non? O de as mulleres que pasan por unha enfermidade son de todo menos enfermas, é dicir, son superheroínas, superviventes, todo o que queirades, menos realmente o que hai que ser nesa situación. É dicir, podemos estar felices, podemos estar tristes, podemos estar enfermas, podemos estar sanísimas. Por que temos que maquillar sempre a nosa realidade, non? Por que? Cal é a razón de poñernos eses valores a maiores e tal? Pois ao final estamos desvalorizando o traballo, estamos desvalorizando a enfermidade, estamos relegando a un lugar de invisibilidade. Si, é certo, as mulleres traballamos moitísimo. Agora, que alguén me explique que sistema está pagando as horas, por exemplo, dos coidados ou da casa. Non hai sistema no mundo que soporte. Poñedelle 10 horas, a 10 euros a hora. Non hai sistema que o aguante. O mesmo co cancro. Estamos falando dun cancro de mama. Por que raio os prospectos nos están sacando da nosa propia enfermidade? Porque pon o doente, o enfermo, o paciente, todo o que queirades, menos a doente. Estamos falando dun cancro de mama, non estamos falando dun cancro de estómago. Ata aí se nos invisibiliza. E despois a historia esta de, bueno, cos avances que hai, verás como superas, como... Joder, déixame estar enferma, déixame sentirme enferma, déixame asimilar a miña realidade e non me digas xa iso pasará. Mira, vas recoller os nenos e vas ao traballo e faz isto e faz outro, porque total se pasará. Ou non. Demonios, porque non imos ter ese dereito, non? E ademais, por que temos que estar presas nunha situación dura da nosa vida, non só as obrigas que nos pon a sociedade, senón cousas como as perrucas. Eu non sei aquí en Vigo, pero aló na Coruña non as venden nin no Jadis, nin no Freud, nin no Alcampo, nin no Carrefour. É dicir, temos un traballo engadido a maiores, porque a sociedade non quere vernos enfermas, quere que esteamos sempre impresionantes. Por que? Quer dicir, aí hai moita cousa de xénero que está rascando por trás, que está lastimando por trás. Estamos pasando uns anos, pois deixemos que sintamos, que nos expresemos o que queiramos, sen ter que maquillar esa realidade.
o mesmo no laboral, o mesmo no social. Sí, imos loitar todo o que faga falta e máis, sin ningún tipo de problema, con as mesmas condicións. Porque non é nada xusto, que sigamos. Sabedes que agora as mulleres estamos traballando desde aí uns meses, estamos traballando gratis, non? Cotizacións menos, salario menos, comparado cos homes, 400 euros menos, non? iso levanos a unha precariedade, levanos a unha dependencia. Y podemos hacer casi lo mismo que ellos, quitando la fuerza. Miren que hay chicas que pueden más que nosotros, pero que estamos equiparadas igual que ellos. Ese tamén foi outra moto que nos venderon e que nos tragamos. Bueno, que habrá algún... Eu traballei 9 anos de repartidor de mobles antes de que a crise inmobiliaria, pues, coa crise inmobiliaria botaronme a rúa e tive que dar en editor, gracias, non da calquera. E deses 9 anos non tuve unha compañera de traballo. E eso era o que dicían, é que non teñen a suficiente forza para cargar cos muebles. Pero que non nos están pidiendo cargar muebles de 400 kilos. Según a legislación, porque estaba na CIGA, un idiota, pois me escribí o primeiro, según a legislación, unha persoa traballando un tema de carga de pesos pode cargar como máximo 25 kilos. 25 kilos os carga todo Dios. Se o mole pesaba máis de 25 kilos, o sea, puña en inglés, puña man, non puña people, too heavy to lift, too man, ou así puña, non? Puña too men, 2 horas, porque pesa demasiado para levantar. E noutros puña 3, 4, dependendo o peso. Y para as mujeres e 24. Claro, por eso digo, o sea, ese traballo podían facer perfectamente mulleres, homes e incluso xente con moi pouca forza, porque os traballos están preparados para que faga calquera. Porque ao capital non te interesa que traballen Hércules e Hulk repartindo móviles. Interesanles que traballen a xente que está a menos cualificada posible, a ser posible, para que non lle veña ningún a recriminar dereitos e teña que despedir e darle 12.000 euros e calquera persoa. Pero o machismo de manos hasta a mí está empezando a ser porque hai veces que tardamos en atopar xente para sustituirnos no verán, cosas así, joder, se buscaran en toda a totalidade da población e non son os homes, igual atopaban a alguén antes, e nunca vi traballar con muller repartida de móviles porque non tienen fuerza. Pero si non hai que ter fuerza, que hai ascensores, o camión tiña unha rampa que subía e baixaba as cousas, había un carrito con rodas que había que empurrar, pero as mujeres non tienen fuerza e non poden trabajar aquí. Foi unha das maiores estupideces que teño atopado na miña vida laboral. La luz no tienen fuerza, no se vaya a quedarnos a ellos. Lo que es echar a un bebé fuera. Pero nós temos recursos para esas cosas, sempre dicimos, pero para eso te desforza, pero isto é cargar pesos, é distinto. Yo sé, señor Tenerife, un ataque horrible. Digo eu que cando lle dan un cólico no río, a dos comes. Ahí sentir. Bueno, yo tuve uno y prefiero parir, Por eso, a mí me dio un poquillo de... Y prefiero las contracciones del embarazo. Depende como se parte. Claro, que algo de cada uno. Yo sé de los míos y prefiero... Tienes que de mulleres dicir que é como me remueve. Eso está bien para outra pregunta, porque eu tive 12 códigos Depende da nefríticos persona. que teña así máis ou menos sabidos. O día que descubrín que bebendo moitísima auga xa me libraba, e levo 3 anos sin ter un, de ser imbécil, e doeronme moitísimo. Pero non sei se tanto como unha migraña, por exemplo, miña nai tiña migrañas e iso sí que era mortal. Entón, a dor de cada un tamén a leva cada un, e isto tamén ten moito que ver co libro, porque Nerea chega ao principio a asunto a amiga Rosilla e dice que ten cancro e que en maio se vai para Pataquega. E ela dice, bueno, ahora coas novas tecnoloxías e tal, e dice, non, que morro. E dice, bueno, pero ainda tes tempo para morrer, non como a veciña do 19, que nin tempo lle deu de despedirse dos fillos. O sea, sempre hai alguén que nos di, eso non é para tanto. Eu recordo, meu irmán pequeno tuvo tamén un cólico nefrítico, e estaba tirado no chan, llamaron a ambulancia que me muero. E eu dixenlle, jova, Fran, eu tuve estou falando aquí, está grabando ese nome, e digo, non vou a ver. E dixen, jova, Fran, eu tuve xa uns cuantos e non é pa tanto. E díxome unha gran verdade, díxome, os teus doeronche a ti. Non hai un medidor da dor. Claro, iso tamén é outra cosa moi do machismo. De irvos explicar a vos o que vos ten que doer e o que non. Claro, no todos los partos son iguales, porque hay gente que llega
y lo escupe. Sí. Puedes decirlo, ¡flux! Y no se entera, pero hay gente que se retorce de dolor. Yo, por ejemplo. E logo porque, e eso ten, mira, isto é outra cousa do libro, que o libro ten un argumento que é un monólogo interior de Nerea, menos en pequenas pildoriñas que nos van dando, que son as visitas de Nerea ao hospital, a oncología, a medicina nuclear, subtonio, estas cousas, e que somos uns. E el trato é ese, el justito. É un trato moi de todo o mundo é igual e os vamos a tratar, sois un número, sois... A mí o termo paciente, unha cosa, paciente da paciencia que temos, non é por paz, é por paciencia. E eso está posto propositadamente no libro tamén, non? Para romper esa frialdade que hai do... E para facer pensar na violencia médica, hai veredes cando leades que hai dúas partes, non? A primeira que é esa condescendencia, e de repente chegaban mulleres de 30, 40, 50, como se tenen fillos, se temos a nosa vida e non sei que e tal, e trátanos como se fósemos pardas. A ver, bonitiña, mira, entras aí nesa saliña, ai, que paciencia. E despois está a parte agresiva, non? Esa que te fala con unha moría de termos, que ti non sabes de que raio te está falando, que a min ás veces está bajando a decir, ai, pois eu sou filóloga, mira, vou-te poñer termos de filoloxía. Non, o que dicías ti da matria, pois vou falar así con palabras extrañas. Porque realmente, podes dicir, pois mira, imos a facer unha proba que nos vai axudar a encontrar... Non, pero dixe, imos facer unha gammagrafía, e iso parece que te van meter ali unha nave espacial e marches para Marte, non? Xa, o primeiro que entras é con medo, non? Esta vai sobre todo para as mulleres. Desculpademos os homens que estades aquí. A mí pasoume nunha consulta destas que hai que facer anuais, non? Ginecolóxicas, e logo coa miña matrona. E dime a matrona, dasme permiso para introducir no teu corpo, chamoulle o espéculo, creo que é, non sei, é un aparatito que hai que introducir para facer a prova, non? Mira, espérate, pode ser que me estea dicindo isto, sí, claro, a doutora, que raio me estaba pedindo, e dime, dasme permiso para facerche dano? E dixo, isto está mal, ou bebeu antes de entrar, ou que... E de repente descubrín que hai outra nova xeración a que eu non estaba acostumada. Unha xeración que ten en conta que esa proba é agresiva para o meu corpo, porque fai dano, e pídeme permiso para facer dano. A mí só me pasou coa miña matrona, ca nova que teño, non? Porque a outra non, a outra sentaba ali no potro e a facía. Pero nunca me pediran permiso para agredir o meu corpo. Pero foi tamén é para evitar responsabilidades futuras por alguna consecuencia que pegades. Porque ti sabes que non sabes unha operación ou así, mandanche cubrir un papeliño e dar a tua conformidade. Pero a mí acórdame, por exemplo, a prova de anestesia para o parto que dixeronme, asina aí. Por eso. Claro, ninguén me pedira permiso para... As formas. Sí. Que as formas son importantes, porque nos están acostumando a esa agresividade, a esa violencia, a ese... Es unha cousa, es un obxecto, es un número, e eu sei máis que ti, así nas aí e tal, e a mitad das cousas nem as lees, confías no que é o médico, non? Que hai outra perspectiva, non? Que eu falo en masculino, falo do médico e tal, pero tamén hai doutoras. E volvemos ás estructuras. A estructura patriarcal e machista non só, non vai no sexo. Non vai no sexo, porque mirade que temos exemplos que para subir, para ter éxito, imítanse que valores? Os valores que sempre nos dixeron que non hai, eses da forza, eses de violencia, agresividade e tal. E parece ser que para ser mulleres con éxito non podemos ter a nosa propia personalidade, temos que reivindicar os valores de homes e comportarnos como homes. É dicir, hai toda unha estructura que hai que empezar a derrubar, que hai que empezar a tirar abaixo, que hai que acabar con ela, porque senón nunca chegaremos a esa igualdade real. Podemos seguir contando as mentiras estas de que as mulleres traballamos moito, que temos todos os dereitos do mundo e tal e cual, e ao final seguimos presas dentro deste sistema. E loitando ata onde podemos, ata onde ten as consecuencias, non? Volví outra vez a enganchar nas Silveiras, sí. Estaba pensando,
supoño que tamén por ser lector atento, que descubrimos hoxe, son unha persoa moi observadora e gusto quedarme con pequenas anécdotas como a da caldeira. E eu coñecí unha oncóloga, unha rapaza que ten agora 30 anos, e ela decía que levaba o fonendo, que non lle facía falta para absolutamente nada, solo para unha cousa lle facía falta o fonendo no hospital. Era directora de, bueno, era xefa de planta de oncología no Centro de Pontevedra. E facíalle falta o fonendo para que souberan que era unha doutora, se non pensaban que era unha enfermeira. E estaba farta de tanto, se levaba o fonendo, hostia, que parece idiota, porque o fonendo por aí non me faz falta para nada, pero agora eu, como xa pasei pola fase de desconstrucción, agora podía explicarvos que é un fonendo, aí inutilmente, porque o aparato este tal. Bueno, e ela leva o fonendo para reivindicarse como doutora, porque senón, como non era un home, e como era nova, ainda por riba, acompañamos a enfermeira. Pero eso solventas presentándote. Non, pero estaba farta de reivindicarse como persona. É dicir, son a doutora, non teño que chamar a ninguén, son eu quen atende. Este señor de aquí ao lado é ser enfermeiro. E entón, bueno, así polo menos esa xente xa rompes unha barreira, pero para eso tens que disfrazar. Teña que disfrazarse de doutora. Bueno, teño unha amiga que nin así. O sea, nin cofonendo. Despois de estar unha semana pasando planta, pois non sei, dende o luns ao venres, o señor preguntarlle, pero cando vai vir o médico? Sendo ela urologa, non? Tamén, pois, porque, bueno, ten 27 anos, residente de terceiro ano, pero cando vai vir o médico? Nena, cando vai vir o médico? Levamos atendendo unha semana e ese señor non era capaz de procesar que esa muller, si, nova, era o seu médico, non? Ese é un pouco. Eu queria facer unha pregunta, pero, bueno, como xa falaches ti un pouco, dixeches que as túas dúas matronas, que a forma que tiñan de comportarse contigo era ben distinta. E eu, bueno, queria che preguntar si pensabas que a sociedade actual está un pouco máis concienciada nesa clase de, bueno, pues, de como relacionarse cos pacientes, porque eu creo que tamén a medicina, sei no por a xente que coñezo que se dedica a isto, que ás veces como que están un pouquiño deshumanizados no trato, porque se non levan os problemas da xente a casa, tratan un pouco de afastarse. Pero si esa señora que era máis maior, eu queria te preguntar se ti pensabas que reproducía os roles dos médicos homes, non? E, bueno, pero xa foi algo que dixo testigo. Eu creo que... Para reivindicarse. Para non reproducir os mesmos roles hai que facer un proceso que vou citar a David, que o dixo nun clube de lectura, que é moi cansado. Sí que é. Porque hai que repensarse desde cero, non? Hai que repensarse desde a linguaxe, porque a linguaxe forma o mundo que temos ao noso redor, desde que cousas estamos vendo na tele, que cousas estamos lendo, que estamos tragando, non? Porque hoxe en día os medios de comunicación son brutais, non? E me gustaría volver a isto despois. Eu creo que ni siquiera o plantexaba. Creo que nin siquiera entraba nas súas preocupacións, porque ademais ela estaba facendo o seu traballo, pensaba que o estaba facendo o mellor posible, non creo nin que o pensase. Imagino que se algunha vez se senta con esta doutora e comparte, coa matrona nova, non, e comparte mesa, imagino que aí, nese espello, é cando verá as diferencias, non? Non é un proceso que se faga todos os días, e hoxe en día non sei se hai avances, se non hai, é complicado, porque por un lado dis, sí, hai rapazada nova que ofrecéndolle as ferramentas necesarias si cambia, non? Pero despois ves o reggaetón, ves todas estas novas formas de escrita, que volven a repetir os mesmos patróns, pois aí tedes a Mokia, aí tedes a Crepúsculo, tedes todo este tipo de filmes que volve outra vez a repetir o mesmo, non? De a rapaza é a que ten que depender sempre do que faga o home e tal. Entón non sei, eu quero seguir traballando nisto e quero pensar que sí hai unha forma de cambiarlo, que sí hai un futuro, pero é complicado, é complicado. Bueno, yo en mi casa, la que maneja las cosas soy yo. Si mi marido no sabe ni la mitad de las cosas que tiene que hacer.
A ella la llevo yo al médico, a él, al pequeño también, que decir, él hay muchas cosas que no hace, pero que no sabe. Y lo hago yo. El día que falte yo, a ver qué coño hace, ya se buscará la vida. Pero ao final o traballo de prestixio Y soy imagino que será... taxista particular. Sube y bajo, llevo arriba, llevo abajo a los tres. El día que yo tengo que depender de mi hermano, a mí no me pueden llevar. Porque no sabe conducir. No, es que tengo que depender de mi hermano. Porque mi marido, nada. Y claro, non debería ser así. No. Outra cousa que me... Esas cosas, así a todo el mundo le pasa. Outra cousa que aprendi do feminismo é calcula as horas. Onde 12,50 € horas si son extras, si non 7-8 euros a hora, eses traballos que faz. E pasa factura. No, Mi madrina. Te vuelves millonario. En un mes ya. Mi madrina. Sí. E precisamente eses traballos son os que construen a vida, porque podemos falar de, imagínate, o derbi Depor Celta, non? E un home pode saber ata, pues, con que bola van xogar, non? Iso é do que se corre. Parece que sí, que para ellos es así. Ou realmente o traballo que nos mantén vivas aquí, esa compra que hai que facer, ese proceso de pensar e ocupar a nosa mente con pois o luns para comer tal, para cear cual, para non sei que, o de viaxe para arriba, viaxe para baixo, de que vivimos realmente, cal é o traballo que ten valor, que ten unha repercusión, xusto, precisamente, o que non é valorado, o que non ten ese salario, nin ese recoñecemento. Xusto ese é o que non é valorado. E valoramos que un señor que teña un horario de 8 a 6 ou a 7 ou a 8, que sexa, e que regrese a casa con un soldo. Por Dios. Hay que valorar todo. Desde que te levantas hasta que te acuestas. De la cama, de tal, tanto unos como los otros. Yo conozco gente, señores que se han quedado viudos, que han criado a sus hijos ellos solos o con ayuda de sus padres y están ahí. Y sus hijos son personas hechas y derechas, es decir, y gracias a su padre, no a su madre. A lo mejor por la edad que se ha muerto. Quería falar a Libreira. Querías falar ti, non, Maribel? Non. Teño un problema coa linguaxe non verbal, porque entendinche, xa agora, quero falar... No. Victoria. Podemos falar tamén mi madrina, non te preocupes. Cope que creo que sai fora. Estamos falando das seccións catalanas tamén. Home, Quería falar de John Banville. creo que queda fora. Por isto da xestión do tempo e dos xenios e da... Porque John Banville, que... A verdad que eu non coñecía a John Banville, traballo de editor, pero... Este señor que foi? Premio Príncipe de Asturias ou alguna cousa? Pois non sei, se era Príncipe de Asturias, algo así foi, sí. Bueno, é un autor supostamente moi prestixioso, que nunha entrevista decía que él tuvo que escoller entre ser bo pai ou ser un xenio. Ou ser? Un xenio da literatura. E escolleu, pois tuvo que escoller ser un xenio da literatura, que as dúas cosas a vez non se podía ser. Tinos unha hostia, John, madre mía. E falaba contigo por teléfono un día que hai outra xente que é un xenio, porque é capaz de levantarse ás 7:45 da mañá e deitarse a 1 da mañá e ter encaixado no seu cerebro todo o que hai que facer durante un día para que non se mova unha peza fora do Tetris, pois senón non encaixa. E iso, pero xenio John Banville, que seguramente, mentras a outra persoa que decidiu que como ele iba a ser un mal pai, tiña que ser unha boa nai, e encaixaba toda a peza da familia, e encaixaba todo o Tetris para que quedara todo ben colocadiño, pois o xenio era el señor que se ponía ás 8 da mañá con su copa de coñac a escribir, e que guai que te dedicaba 9 horas a escribir e todo eso, sí, pero o resto do día hai que facer cousas e hai que encaixar o Tetris. E logo xa podemos falar do tamaño que teñen as novelas dos homens e o tamaño que teñen as novelas das mulleres, ou por que son máis breves. E por que crees que son máis breves? E por que crees que son máis breves as Porque a peza esta do Tetris que queda aí ao final, porque esta non queda tempo para nada, non? Eu teño escuchado de todo, pero seguramente eu porque non... Raimóndez afúndez a teorías. Sí, María Raimóndez, sí. Pois conta, nada.
cal é a súa idea? Eu creo que se reivindican outras formas de narración, non? Vamos enrollamos, Eu non necesito para explicar un sentimento, non necesito ese mansplaining, non necesito estar argumentando como unha muller se debe sentir. Se o sabedes, é dicir, a tristeza é o mesmo para ti que para outra persoa, é o mesmo sentimento, non? Pero este costume que teñen desde as instancias de poder, non? De explicar absolutamente todo e que despois imos todos e reproducimos. Non teño esa necesidade. Por lo tanto, chego a páxina 80 e xa me aburro. O sea, teño que ir acabando. Tamén é a habilidade, non? Sempre nos convenceron e nos dixeron as mulleres que só escribimos de cosas de mulleres. E vimoslo tragando durante séculos. Porque, mirade o caso de Rosalía, por exemplo. Esperad un momentiño que vou facer conciliación. Laura Matías máis baixo. Rosalía, por exemplo, foi das primeiras mulleres que reivindicou os dereitos de autoría femininos. É dicir, se Murguía cobraba polos seus artigos, por que ela non cobraba? Rosalía acabou marchando e renunciando da literatura galega. Sofriu un acoso terrible. E como se nos transmitiu Rosalía ás xeracións seguintes? Esa chorona, esa muller que sempre está triste. A mí chegaron a explicar o dos cravos estes no peito, que era porque tivera un aborto e perdera as criaturas. E a mí hai algo que non me cuadraba, porque eu pensaba que era unha dor máis existencial e tal e cual. Pero o profesor dicía que era así e era así. Entón, parece increíble, pero en 2017 nos premios hai moi pouco texto das mulleres, non se presenta textos das mulleres. David fixo unha reivindicación ao principio dos premios e somos moi pouquiñas autoras que nos presentamos. Somos moi pouquiñas autoras que temos esa valentía, porque total non nos van premiar, porque total seguro que hai obras así inmensas de homes que din moito máis que a miña. E xa empezamos polo primeiro paso, non? Por desconfiar de nós mesmas. Esa estrutura que nos foi minando desde que nacemos. E claro, pois por riba chegas a un mundo que é patriarcal, machista, todo o que queirades e moito máis. É moi duro, é moi duro. No caso de Xerais, no caso de Urco, son pequenas excepcións, son pequenas oasis no medio do deserto, non? Porque xa hai unha conciencia de xénero. E das outras editoriais é intentar encontrar nos catálogos textos escritos por mulleres. Escóndenos ali na última esquina. É moi difícil. E cando se fai unha presentación, cando se fai unha presentación pública, é porque o pedimos nós e o traballamos nós. Porque a disposición dos autores ponse toda a editorial, pero das autoras non. Sufrimos un proceso de invisibilización moi serio. Eu vou poñer exemplos. Con ese de Martea Píntega, houve unha reivindicación Bueno, fíxose un acto literario, un acto non, era un mercado, non? Na Coruña, no que se reivindicaba desde posturas feministas o traballo das mulleres, non? E de repente xuntámonos un par de autoras que nese momento estábamos sendo invisibilizadas e dixemos, ei, quietos, que nós tamén queremos estar neste mercado. Nós tamén queremos que os nosos libros, non estou falando só do meu, neste caso éramos 5 autoras, nin meu nin o comercial de editorial, nin o comercial, non tiñamos ninguén ali, ninguén. E despois, claro, vías a xente de Urco, que estaba os editores, que estaba xente de Xerais e tal, e dicías, jo, que envexa, non? Quero dicir, hai moito que cambiar, non só na literatura, senón na sociedade, non? Sí. E cal era a pregunta? Non sei. Eu estaba pensando que os críticos que decidiron que sin ler o libro se podían opinar, porque un libro que ven marcado polo seu, porque é literatura de mulleres,
Menos mal que non o leron, porque se o leen, tienes que ir con chaleco antibala Acababan pola rúa. Acababan comiendo. No, tamén devaguín un pouco pensando en un libro a pouco, non vou dicir de quen, porque se está grabando e igual Dolores Vilavera se enfada, que é unha antoloxía do libro galego do século XXI, o sea, da primeira década do século XXI. Os voy a explicar cuál es la que va del 2001 al 2010. Y había, o sea, dividido en géneros, novela negra, fantasía, luego novela fantástica, había novela de fantasía y fantástica, no me acuerdo por qué. Y había novela escrita por mujeres. Eso era un género en sí mismo. Claro. Y Dolores Vilavera era unha muller. E é experta en literatura, non é calquera, é unha persoa moi válida que debería estar na Real Academia Galega si tal, o sea, pero hasta ela, ou incluso ela, dividía un xénero de literatura escrita por mulleres, e aí cambiades todas, daba igual o que escribiran, daba de, si escribistes ensayo, poesía, claro, daba igual, si escribistes novela negra ou de ciencia ficción ou que fora, daba igual porque novela escrita por mulleres, un xénero en si mesmo. E é un pouco triste que xente que reivindica que o libro galego ten que estar en igualdade de condicións que calquera outra literatura, non reivindiquen que as autoras galegas teñen que estar en igualdade de condicións que calquera outro autor, como vi Susana Arias. Unha lección moi boa que aprendín de él e foi ponlle os apelidos a xente, ponlle os apelidos ás mulleres, que teñen apelido tamén. Pois era Rosalía, porque todos echábamos Rosalía de Castro. Rosalía de Castro tiña apelidos, efectivamente. No se me olvida más, Ahora, de todas formas, esos editores así que se ven, tienes que ser, si fueras así un modelito, estuvieras muy bien. Na literatura galega estamos falando, xa che editaron, e xa van contigo, e xa estarían aí. No, segurísimo. Mira, tío a miña libreira favorita aquí en Vigo, pero eu teño unha favorita tamén na Coruña, que é a miña libreira de Cercanías, claro. E dixo un día, mirando vos pos zapatos sei que sodes das boas. É que sí. Eu houve unha que lle dixe, ti escrito, e ti sábado, e vas a ganar. Mira, ti preséntate. Primeiro lé, e despois vai e escribe. Pero claro, había que ler porque non lía moito. Entonces, señor, ti lees, despois escribe. Logo te presentas. Mira, sabes a letrada. Bueno, pois agora ganas. E ganou. É que depende o que conveña. No momento dado, se te digo, se estás de bon ver, e se convén neses intres, vas para diante. Ainda que teñas o que escribas para lá, non pasa nada. Ahora ti escribes ben, sacas unha boa novela, pero lle das ese perfil que necesitan, e que Moncho entende moi ben. Eu vendo polo meu corpo tamén. Sabemos moi ben o que falamos, sí, verdad? Eu non sei de que fan, pero teño 3 ou 4 exemplos na cabeza que me venen agora. Así, 3 ou 4 exemplos nesta liña. Sí, e sí que é importantísimo. E se ademais tes un discurso que rasca ou que molesta esta estructura patriarcal, incluso chega a ser perigoso para nós como mulleres. Por exemplo, o caso de María Reimóndez. A María Reimóndez chegaron a agredila físicamente por unha novela, porque tiña protagonistas